bons días a todos, en especial ao novo presidente de ASETEN, Manuel Vázquez Sierra, que lle damos a benvida. Nada, vamos a presentar logo a 14ª edición do Mercamelide. Este xa é un evento consolidado de os nosos produtos de calidade a precios reducidos, un gran mercado de oportunidades, e unha vez máis o Concello con un compromiso firme e ineludible de apoialo, que se traduce en aportación económica, material e humana. Animar a todo o mundo que o 30 ou 31, sábado e domingo de agosto, veñan ao Mercamelide. Eu, decirvos que desde a SETEN e dende o Concello procuramos organizar constantemente actividades para potenciar e dinamizar o comercio local. Algúnas teñen máis repercusión que outras, pero se hai unha iniciativa que o identifique e que faga singular este Mercamelide, xa que chega a súa edición número 14. Esa é a mellor mostra de éxito desta feira de oportunidades que está plenamente consolidada e que demanda tanto a clientela como os propios comerciantes. De feito, en SETEN percibimos que ese interese traspasa xa a todas as nosas fronteiras, porque nos últimos anos e cada vez máis chaman moitos negocios de fora de Melide para saber se poden participar. Porque con iniciativas como estas son como as que nos axudan a crear unha marca de comercio melidense. Temos que facer entre todos que siga medrando, como ven sucedendo nas últimas edicións. Recentemente chegouse a un número récord de comercios participantes, cada vez vanse incorporando novos sectores. En definitiva, está xa máis que demostrado que o Mercamelide é un excelente escaparate de todos e que pode ofrecer ao noso comercio e tamén unha feira moi atractiva para os clientes. Os clientes dicirlles que non dubiden en visitar o Pazo de Congresos os días 30 e 31, porque xa saben que o Mercamelide tamén hai de todo e, ademais, os precios son moi reducidos. E non hai disculpas para non vir, así que animalos a todos a que concurran e que este Mercamelide, como os anteriores, siga sendo cada vez un éxito máis grande. Sin dúbida alguna, este é o mellor xeito de rematar o mes de agosto. O mes de agosto sabemos que é un mes de gran importancia e trascendental na nosa vila polo número de visitantes, polo número de turistas e porque a economía sufre unha consecuencia moi positiva de cara a despois os meses do inverno, que son máis baixos que o verán en sí. O noso obxectivo é dinamizar a economía. E dinamizar a economía engloba absolutamente todo, dende actividades que comenzaron a principios de mes, pasando polo San Roque, que é o pulo e o pulso da economía na nosa vila no mes de agosto, e o remate con este Mercamelide que supón que un gran número de establecementos vai a estar presente e un gran número de persoas se vai a poder beneficiar deses artigos que son os de Melide. Son sempre artigos de moita calidade e sempre unha atención personalizada e, polo tanto, non só os melidenses, sino todos os que aquí se achegan das distintas comarcas, como aquelas persoas que veñen a pasar o mes de agosto van a ter a oportunidade de levarse ás súas casas artigos de marcas, artigos interesantes, a unhos precios que non van a poder atopar en ningún outro sitio máis que en Melide.